buenos días a todos. Bueno, antes de nada, agradecer a los organizadores a invitación para asistir a este encuentro y también el interés que tuvieron y la preocupación por organizar encuentros de este tipo que ya estaban un poco en desuso. Bueno, voy a centrar en un xacemento que se excavó no Concello de Lalín con motivo das obras do AVE. Estaría local, bueno, a zona do AVE estaría aquí, o xacemento estaría enclavado en este punto. Vemos que sería no extremo de un pequeno outeiro a mesetado que vai ser importante despois para as conclusións finales da interpretación que facemos do xacemento. Bueno, no momento de empezar as obras do AVE, no desbroce, antes incluso do desmonte, do decapado do terrio, pues no desbroce, se localizou a presencia de bastantes fragmentos cerámicos de época camponiforme, bastantes para a época que estamos falando. Lógicamente, se falásemos de un xacemento romano, serían unha miseria, pero estamos falando de cerca de 90 fragmentos que, tendo en conta o tipo de movimento de terra e a superficie, pues era bastante importante. Por ese motivo, unha vez comunicado a Dirección Xeral a aparición destes restos, acordamos facer dúas intervencións paralelas, porque ademais nesta zona, a parte da traza do AVE, nesta zona onde temos tres túmulos, nesta ladeira tamén se quería facer un vertedoiro. Entón se fixeron dúas actuacións paralelas, unha para analizar o impacto que podía ter o vertedoiro no conxunto da necrópoli, que serían as catas de sondeo que vemos de color ocre, e por outro lado fixemos unha outra serie de catas de sondaxe na propia traza, na zona máis alta dese outeiro, donde tiñamos localizados os restos cerámicos. Habrá que os resultados da primeira etapa das catas de sondaxe no entorno da necrópoli, pues, de un resultado negativo tanto en materiales como en estructuras. E nas catas que se fixeron na traza si apareceron algúns fragmentos cerámicos máis e indicios. Nese momento eran indicios porque estaban en unha esquiniña nada máis de dúas das catas, dous posibles fondos de cabana. Como eses resultados eran, seguían sin ser concluintes, o que se procedeu xa nunha terceira fase foi a un decapado, que é unha das técnicas máis habituales últimamente para este tipo de xacemento, porque estamos falando, este sería un pouco un claro exemplo, dunha extensión de casi 4.000 metros cuadrados, unha extensión moi grande, donde ao final pues, tiñamos sete estructuras. Entón, excavar todo o estamao, recuperaríamos moitísima cerámica, iso é certo, porque toda a cerámica prácticamente está no horizonte A, a retirada mecánica permítese recuperar algo, pero se perde moitísima cerámica, pero tamén é unha cerámica que estaría descontextualizada. Entón, por eso, neste sentido, se apoyamos un pouco á Administración cando deciden decapar estas grandes extensións para concentrarnos e identificar as estructuras que están escondidas. Unha vez que se produce o decapado, pues, identificamos, mirar a chuleta, identificamos 12 posibles estructuras. E unha vez que se rematou este decapado, desas 12 estructuras, 9 eran posibles fondos de cabana, pois entón eso xa deu pé a iniciar unha excavación puntual das estructuras das posibles estructuras que se identificaron. Enfatizo sempre de posible porque ao final desas 12, 5 non eran estructuras,
muchas delas eran fruto de das alteracións provocadas polos tocos, e outras dúas eran fruto da remoción mecánica de levantar unha pedra e o hueco se volveu a cubrir con terra orgánica. Entonces estaban falseando a imaxe. Desas 12 estruturas iniciales, ao final 7 se concretaron como estruturas arqueolóxicas. Unha é unha pequena fosa de 30 centímetros de diámetro, 15 centímetros de fondura, sin materiales, polo tanto imposible determinar a súa funcionalidade. Entón xa non a incluín aquí simplemente relacionei os 6 fondos de cabana que excavamos. E, bueno, se ve máis ou menos nas plantas o que estamos vendo xa tanto ao longo do día de onte como de hoxe, pois son fondos de cabana tradicionales, entre comillas, vamos a deixar así, destas épocas. Son fondos de cabana de unhas dimensións medias. Hai dúas que son un pouco máis grandes, pois que chegan a ter de 5 metros no eixo maior, ou de 5,30 a máis grande, de unhos 3 metros de diámetro, de radio no lateral. Bueno, pues nos dá as estruturas máis grandes, que son dúas a 5 e a 7, nos dan unha estrutura de casi 18 metros cuadrados de espacio útil, mentras que as outras xa serían de dimensións medias. Hai nas moitas, hai nas más, bastante máis pequenas en outros xacementos, estas serían medias, de tamaño medio, e estarían de 3x3, de 3x2, 80, é dicir, estamos falando de superficies de 8 ou 9 metros, 8 ou 9 metros cuadrados. Tamén algo que xa vimos reflexado nas excavacións deste tipo de estruturas que tenen comentado os compañeros, xeralmente se reenchen con dous estratos. Un estrato orgánico que correspondería un pouco ao horizonte A, en este caso sería un pouco o color marrón crema. Neste xacemento, vamos ver despois algunha das fotos, non é un xacemento un pouco peculiar e deu bastantes problemas, porque neste caso os fondos de cabana non están utilizados co estrato orgánico, sino con un estrato semiorgánico. É dicir, están utilizando o horizonte B. Eso complicou moito, porque entre o horizonte B, como xa vimos nalgúnas fotos por aí noutras excavacións, entre o horizonte B e o horizonte C, que sería o sustrato xeolóxico, a diferencia é moi pequena. En este caso, pois, ainda se agravou máis para conseguir delimitarlas con certa precisión. Pero bueno, xa digo, no lateral, facendo todo o contorno, pois este, teríamos ese estrato orgánico ou semiorgánico neste caso, e na parte central sempre o estrato inorgánico, que ocuparía normalmente un tercio ou a mitad incluso, en ocasións, da zona central, e sempre comunicado directamente co zona de entrada á estrutura, que, como podemos ver, as entradas non sempre presentan a mesma orientación. É dicir, é algo nos elementos que excavamos deste tipo de estruturas non atopamos hasta ahora que haxa unha orientación que caracterice as estruturas, e parece que se amoldan máis á propia organización que fan eles do seu espacio interno para facer a orientación das estruturas. A fondura tampouco, dentro das fonduras normales tamén este tipo de estruturas, ainda que, bueno, si hai alguna a estrutura 7, pues, que tenga ten 95 centímetros de fondo, pero bueno, normal estas estruturas pues andan entre os 50 a 70 centímetros. Non teria moito máis. Bueno, si é a estrutura 3 que temos, hai un apéndice que tampouco sabemos exactamente como interpretarlo, ou incluso si alguna estrutura posterior parece que está vinculada na estrategia, parecía que estaban asociadas, pero xa digo que
estrato que é moi complicado, e entón non podemos asegurar que haxa unha vinculación que non seña unha posterior a outra. Bueno, aquí vemos un pouco a delimitación que víamos unha vez que se produzo o decapado. Sabemos que non a terra, o estrato semiorgánico ten un color moi tenue, e aparte estábamos en verán con un exceso de luminosidade e o terreno todo moi seco, e facía moi complicado definir xa incluso en superficie cal era o límite. Vemos xa que despois, unha vez excavado incluso, aquí, bueno, se aprecia un pouco porque tamén aumentei o contraste da fotografía para que se diferenciara, porque podemos observar na foto do lado donde non fixen contraste, simplemente marquei con línea de punteados para que se vexa que é prácticamente imposible diferenciar un estrato inorgánico do estrato semiorgánico. De feito, puxen esta foto para que se vexa, nós mesmos metimos a pata facendo un tamaño maior do que realmente era a estrutura. E as condicións climáticas a veces tamén nos xugaban malas pasadas. Estas estruturas é un rasgo xenérico que xa vimos a nos, aquí xa se citou, algúns compañeros tamén citaron o mismo, a nos nas excavacións que temos feito nos suele pasar. Estas estruturas están excavadas no horizonte B, non están excavadas no substrato, que tamén, pero empezan a excavarse no horizonte B, unha vez que limpian, que decapan o horizonte A, se empeza a construcción da estrutura que estaría excavada neste dos substrato. Pois aquí simplemente marcamos esta capiña de aquí, sería xa o horizonte B, o límite sería este por aquí. Entón, son estruturas excavadas tanto no horizonte B como despois no substrato. E tamén é significativo a presencia de algunhas improntas no entramado vexetal destas estruturas. A presencia destas improntas, vemos, bueno, aquí, para contextualizar un pouco en que zona están, quizás miramos un pouco de detalle, vemos que incluso algunhas destas improntas non chegan a ser dibujados de poste, sino que son casi como medio o poste seccionado o incluso en forma de tabloide. É dicir, non tenían por que ser postes en sentido estricto. Teño outra foto máis adiante onde quizás vamos a ver un pouco mellor, pero señalar que estes buratos de poste son, ou estes negativos que reflexan un pouco o entramado vegetal destas estruturas precedeiras, non están tan registrados simplemente polo método que se utiliza para excavar este tipo de estruturas. En varias fotos que teño posteriores aí de outros xacementos, vamos ver como aplicamos diferentes métodos, e vamos ver como nun deles o resultado é ver que estas estruturas están plagadas de improntas de boratos de poste. Pero visualmente é moi atractiva velase, pero proseguir despois a excavación desa propia estrutura, cando a deixas así, é moi complexa. É un proceso que leva moito tempo, e nos, por desgracia, a arqueoloxía de urxencia, a arqueoloxía preventiva, a arqueoloxía que nos practicamos, poñamos o nombre que lle poñamos,
está moi acotada polo tempo e polo diñeiro, entonces moitas veces non podemos documentar como se podría documentar nunha excavación, digamos, de investigación. Unha investigación, sempre diría, eu sempre digo que son excavacións máis serias teóricamente, porque tenen tempo para facer o que realmente como profesional se consideran que tenen que facer. Nos moitas veces temos que adaptarnos e non podemos facer o que realmente quixéramos facer. Pero aparte destas improntas do entramado vexetal, tamén puntualmente tamén temos na zona central de algunhas estruturas, en este xacemento solo nunha delas, en outras ocasións en outras estruturas tamén temos documentado, pois a presencia de un ou hasta dous improntas de buratos de poste centrales, en cando é unha, e en cando é dúas pode estar unha na zona de entrada e outra contra o fondo do fondo de cabana. Desto vamos destes mesmos puntos seguirei falando un pouco máis para adiante, porque xa sería aplicado a outros xacementos, e un pouco intentando tamén expoñer o meu punto de vista en resposta un pouco á hipótesis que antes se plantexou aquí sobre as fosas de Estoconal. Entonces enlazaré estas fotos máis adiante, vou seguir centrando o momento neste xacemento e vamos pasar agora a centrarnos un pouco nos restos materiales que apareceron. O primeiro, como xa dixen ao principio, casi todos os fragmentos, a excepción de un fragmento cerámico que apareceu nun dos estratos de recheo dos fondos de cabana, como xa comentaba o compañeiro con anterioridade, é algo moi usual a escasez de restos arqueolóxicos dentro dese recheo, que por outra parte son recheos que normalmente están seleccionados, es decir, non collen a terra orgánica e a botan directamente, e non collen a terra de sustrato e a botan directamente. En algunhas ocasións sí se pode observar moi ben como o compañeiro Xaquín falaba ao principio de unha preparación de un pavimento no estrato de sustrato que foi botado. Noutras veces ves como o propio sustrato está como tamizado. Neste caso en concreto, que o estrato semiorgánico está utilizando o horizonte B, vemos que ten moitísima menos pedregosidade que o horizonte B original. Son estratos que están preparados. E, polo tanto, tamén é normal que non vaya mezclada a cerámica rota que esteña en superficie como pasa en outras estruturas. Son estruturas que parece mentira, pero están pensadas e traballadas. Entón, tamén a explicación un pouco pola escasez de restos materiales ben dado un pouco por estes motivos de preparación do terreno e das terras ou dos estratos que utilizan para renchelas. Entón, todo este material que apareceu, xa digo, menos un fragmento, todo este material aparece no horizonte A. O horizonte A, pues, neste caso, estamos falando nesta zona, pues, era un estrato que tiña 20-25 centímetros, e outro dos problemas habituales neste tipo de, por lo menos no noso caso, nos xacementos que temos excavados, é un problema habitual porque casi sempre ten moi pouca potencia, e unha potencia que cos arados incluso antigos, xa non os actuales, que tenen máis profundura ainda. De feito, en ocasións temos fondos de cabana atravesados por multitude de líneas de arado, provocan que todo o material esteña mesturado. Aquí de 254 fragmentos cerámicos, 4 fragmentos, por exemplo, eran de época romana,
Es decir, o material está entremezclado. Todo o material que pode haber, aí pode haber incluso tamén algúns plásticos, cerámica contemporánea, cerámica moderna. Por eso digo, falaban antes cando decía do decapado, é un estrato que sí é interesante para recuperar o muestreo cerámico, pero non é tan interesante porque non se contextualiza esa cerámica cos estruturas negativas que estamos excavando despois a continuación. Intuyes, neste caso, tivemos a sorte de atopar un fragmento de cerámica campaniforme no estrato de Retxue, podemos vincularlo co resto da cerámica que apareceu en superficie, pero non sempre existe esa sorte. Entón, é un pouco máis complicado. Bueno, aquí temos o grupo de cerámicas campaniformes, o grupo máis representativo, había máis fragmentos. Representa un 19% do material cerámico recollido, xa digo, se recolleron 254 fragmentos de cerámica. E o 19% sería de cerámica campaniforme, que ten unhos rasgos, además unhos rasgos moi uniformes de pastas depuradas, de acabados de calidade, de coloración a castañadas ou roxizas, e grosores de paredes que son inferiores aos 7 milímetros. A decoración destes fragmentos tamén é bastante uniforme. Normalmente, pues, sería o estilo campaniforme marítimo, na súa variante xeométrica, é prácticamente o mayoritario. E únicamente hai 5 pezas que escaparían a esta clasificación do marítimo xeométrico. E serían 4 que se corresponderían co denominada variante regional 2, e unha última que se podría situar na chamada cerámica con decoración non campaniforme. Bueno, como sabemos, inda que o grupo de cerámicas que campaniformes que vimos antes o que nos marca a inscripción cultural do xacemento, repito, gracias ao anaco que podemos extraer dentro do reche dunha das estruturas e, por tanto, podemos vincularlas. Esta cerámica lisa, que é máis difícil de escribir cronolóxicamente, neste caso, polo tipo de fábrica, nos permiteu vinculala e relacionala cos pastas da cerámica campaniforme. Lógicamente asocian a unha mesma época. Si esta similitude de pastas, que non é habitual, por outra parte, entre a cerámica lisa e a cerámica campaniforme, ya si hallemos algunhas das singularidades que tenen estas cerámicas lisas, a presencia de asas ou de fondo planos, poderíamos facer unha aproximación e situar o xacemento nun campaniforme avanzado, é dicir, que sería xa de finais do terceiro ou comenzos do segundo milenio. Por lo que respecta á morfoloxía da cerámica lisa, sinalar únicamente a relativa abundancia que vemos nas proximidades nas proximidades do labio, unha moldura perimetral e a presencia dun prato que quizás é un pouco o elemento máis significativo deste conxunto pola información que nos aportou. Bueno, un plato de pequenas dimensións, co labio tamén lixeiramente biselado. Pero xa digo que este plato é bastante significativo porque os seus paralelos formais máis próximos que atopamos nos levan ao sur peninsular. É un plato que se utiliza como unha referencia no calcolítico en Andalucía.
Como señalábamos antes, esta foto de aquí, este sería o plato, o fragmento do plato. Este é un fragmento de campaniforme para, puxámonos porque aquí se va aproveitando as roturas da cerámica, se ve a similitude de pastas que existe entre unha e outra. Bueno, por último, simplemente como referencia funcional do xacemento en relación a este tipo a este conxunto cerámico, tanto decorado como liso, pues señala que tanto os bordes como moldura, os que temos bastantes fragmentos, como o prato que se localizou, se asocian preferentemente a ámbitos habitacionales. Bueno, algo tamén un pouco xa, digamos que nos permiten confirmar un pouco a súa vinculación cos fondos de cabana, vincularlo con un hábitat, porque en toda esta zona, como víamos, a presencia das mamas, sempre, ao estar nun horizonte A, sempre tes a dúda de se esa cerámica se corresponde aos túmulos ou se correspondía ao asentamento. Presencia da necrópolis, a presencia dos fondos ao final, o que nos leva é a creer que estes fondos de cabana, este asentamento aire libre, estaría vinculado co construcción dos túmulos. É unha circunstancia que non podemos confirmar, é unha hipótesis, porque como non se excavou nin apareceu ningún resto no entorno tumular, pues, simplemente unha hipótese de traballo dada a proximidade e o tipo de estructuras. Este hábito temporal é un motivo un pouco por o que elixen este xacemento para tratar neste encontro de arquitecturas efímeras, porque a temporalidade deste xacemento, máis das súas estructuras, o convirte en un claro exemplo deste tipo de arquitecturas. Sin embargo, o termo de arquitecturas efímeras eu creo que é un termo un pouco que excluye unha parte importante dos xacementos da prehistoria, a xacementos habitacionais da prehistoria recente, porque, ainda que as súas estructuras están feitas con materiales precedeiros, estas estructuras perviviron por un longo período de tempo en outro tipo de hábitats. Por iso, eu prefiro empregar o termo de estructuras precedeiras en clara referencia aos materiais empregados na súa construcción e que permitiría englobar un pouco a todos os xacementos deste tipo da prehistoria recente. Bueno, vou intentar ahora abreviar, porque xa estou casi cerca do plazo. Estas son unhas fotos que puxen, que preparei onte un pouco para intentar expoñer a miña idea sobre as foxas de destoconado que antes se plantexou aquí, e tamén se relaciona un pouco co sistema de excavación que se utiliza nos fondos de cabana. Vimos en outras fotos donde vemos todo o fondo de cabana xa completamente vaciado, e claro, aí desaparecen, aí non temos xa buratos, nin hai nada, pero é que en moitas ocasións ese é o resultado final e non se ven o resultado intermedio. Estes son uns fondos de cabana donde probamos a excavar únicamente o contorno do recheo orgánico, e o resultado que temos neste sentido é espectacular, unha cantidade de improntas, de buratos de posta que atopamos nas estruturas, o cual son tres, non son seis, é dicir, arriba e baixo cada unha son tres estruturas simplemente, pero é unha forma, é dicir, este tipo de estruturas con este tipo de improntas sería imposible que se corresponda con ningún tipo de estoconado. Estas son fotos analóxicas, con cámara analóxica, son fotos dunha excavación antigua, donde tamén se ve un pouco bastante, sobre todo no P
se ven tamén un pouco as improntas do entramado vegetal. Pero bueno, estas fotos, máis que por as improntas, traigo porque es para que se vexa, porque temos unha idea de que os fondos de cabana que estamos vendo estes días, que son moi uniformes, son fondos de cabana que se estuveron utilizando pues, posiblemente desde o Neolítico hasta o bronce final. Estamos falando de 3.000, 4.000 anos que puderon, mínimo, que puderon estar utilizando estes fondos de cabana. E estes fondos de cabana non se mantuveron uniformes. Estes que traigo aquí son de un xacemento do bronce, medio bronce final, que son estructuras completamente circulares. A técnica constructiva é a mesma, pero a morfoloxía xa nos está avanzando un pouco o que vai ser o mundo castrexo. Por lo tanto, a morfoloxía vai evolucionando e reforza un pouco máis o tema, insisto, do estoconado. O destoconado, neste mismo xacemento temos dúas que si son plantas un pouco máis tradicionales, entre comillas, e o destoconado non dá estas formas nin as outras. É dicir, si isto fose un produto do estoconado, teríamos que ter no calcolítico estruturas circulares que non temos. Entonces son estruturas antrópicas, non accidentales, sino intencionadas. E non só hai unha diferencia na morfoloxía entre as excavacións, entre os fondos de cabana do bronce final, sino que tamén temos detectado de inicio, aí só temos un xacemento, con o cual hai que corroborar un pouco máis, pero nós tamén temos detectado diferencias dentro da morfoloxía dos fondos de cabana do calcolítico campaniforme con relación ao calcolítico de tipo peña. No calcolítico de campaniforme son a maior parte das que temos visto hasta ahora, que son unhas estruturas laterales ovales, xeralmente bastante homoxéneas. E, sin embargo, no calcolítico peña observamos unha preeminencia nun dos laterales, sempre no lateral onde o estrato orgánico ten maior espesor, e como un enorme apéndice que o vemos en todas elas. Non é algo que coincidía nunca nada máis, sino que é algo habitual en este xacemento, que é Lamas de Abade, en Santiago, e que hoxe na charla que deu o anterior compañero me quedei precisamente con un dibuxo que puxo dun xacemento de Montenegro do 2700 que presenta este mismo apéndice tamén xa no calcolítico peña. Entón, a morfoloxía vai variando. Este é outra diferenciación máis, outra singularidade máis que nos fai desbotar a teoría do destoconado. Por último, simplemente este mismo xacemento do que acabo de falar, o Penedo de Edra, en sí mismo é unha demostración de que non son estruturas de destoconado, independentemente, vamos a sacar o dos improntas de burato de poste para eliminar ideas, independientemente das improntas, xa digo, este xacemento en sí mismo demostra que non son de destoconado por un simple motivo. Como víamos antes, cando destoconas, o argumento vale cando o perímetro destas estructuras está colmatado co horizonte A, que non é o caso. É dicir, isto é un horizonte B. Por lo tanto, para que se producira esta colmatación con un destoconado, deberían de ter decapado o horizonte A para que só se producira a colmatación co horizonte B. E, ainda que eso pasara, o horizonte B é un horizonte de 5, 7, 8 centímetros, mentre que aí estamos vendo como en algunhas zonas a cada entre 60 e 70 centímetros, con lo cual un destoconado é imposible que triplique, que multiplique por 10 a extensión do horizonte B de forma natural. Entonces, es decir, estas son estructuras antrópicas. É certo, en esta mesma excavación, xa o dixen ao principio, tres estructuras que
pensábamos que podían ser fondos de cabana, se desbotaron porque eran alteracións provocadas por tocos. Os tocos provocan alteracións, claro que as provocan. En moitas ocasións, en fondos de cabana, en outras moitas ocasións, en simples fosas, unha vez que empezas a excavar, ves que non é unha fosa, ves que é o resultado da alteración de raíces. E eso xa se ten sempre en conta, en moitas estruturas se tenen desbotado, en moitos xacementos, por ese tipo de alteracións. Pode haber alguna que sempre se escape, pero mayoritariamente son estruturas feitas polo home con intención de facelas. E como tamén dixo o compañeiro que estuvo antes, chamolle fondos de cabana, pero non podemos asociarlo a estruturas habitacionales. A maior parte sí, pero hai outras que son tamén para dependencias auxiliares.